Os máis pequenos da Escola de Educación Infantil Fina Casal de Rei puideron coñecer en profundidade o Concello de Pontevedra. Ali foron recibidos polo alcalde, quen lle contou a que se dedicaba algunhas das instancias deste espazo, como por exemplo a sala de xuntas e reunións. Todos os concelleiros e temos as reunións da Xunta de Goberno, a Xunta de Portavoces, recibimos tamén aos nenos, a outras persoas que son veciños ou empresarios ou, en fin, xente da cultura, escritores, e falamos das cousas que hai que facer no concello. Tamén o alcalde lles falou a estes pequenos de entre 3 a 5 anos do Teatro Principal, un lugar onde lles lembrou que na actualidade se celebran os plenos da corporación. Logo, cando facemos os plenos que hai o debate con todos e tal, facémoslo no Teatro Principal, porque é un sitio moi grande para que poida ir a xente tamén a escoitar, uns a escoitar, outros a protestar, pero isto é alegría, é democracia. E tamén tiveron tempo para falar do Concello de Pontevedra ou da Praza de España, un lugar que será rehabilitado, pero con tempo. De momento, Lores dixo que non é unha prioridade. As prioridades, son o que hai que facer inevitablemente, e iso non corre demasiada presa porque temos resolto o problema por outra vía. Entón aí sí que habrá que facer unha sala grande de plenos, que poidas facer tamén unha conferencia para 100, 200 personas, que sea unha zona de recepción cando veñan invitados de fora, pois para invitalos ali, unha pequena recepción e tal, e logo temos que poñerlle ascensores, porque é un edificio histórico e non é accesible, non se pode, hai moitas escaleiras de pedra que non se poden cambiar, temos que meterlle un ascensor para atrás, estamos vendos, e logo hai que invertir cartos, e pode ser o mellor cerca de 1 millón de euros. Estes pequenos levaron un agasallo do Concello, un libro dos bolechas, e ademais tamén estiveron no despacho do alcalde, onde Lores lles contou a orixe e o porqué de todos os premios cos que contan no seu despacho que premian o modelo de cidade de Pontevedra.